porque se fundía, por ejemplo, no tema de Ferreiro, porque se fundía o ferro co aceiro, por unha razón moi sencilla. O aceiro, calquera ferramenta de corte, para que corte, ten que ter tres elementos fundamentales, que é templado, calidad do aceiro e afiado. Un ferro podes templalo as veces que queiras e darlle a cantidad de calor que queiras, que nunca conseguirás que corte. Por que? Porque non ten tenacidade o material. Para que teña tenacidade ten que ser un produto alto en carbono. Canto máis alto é, máis tenacidade ten. E entonces un ferro que non a ten, é flexible, non podes afiálo, e entonces non faz nada. E podes templalo á temperatura que queiras. Aí non hai nada. E entonces, por eso, cando se construía un fouzín, chamarlle un fouzín, o fouzín ten 40.000 modelos. A miña industria, que era a industria Cerpoldo, tiñamos 52 modelos de fouzín. Por que? Por unha razón moi sencilla. Porque, por exemplo, non podías facer para a provincia de León o mesmo modelo que facías para Pontevedra. E entón, claro, diferenciábase, e entón, pola parte de atrás do fouzín, levaba o ferro, e pola parte de diante levaba o aceiro. Para que levaba o ferro por atrás? Pois para que non rompera.